Dende hai tempo, o Concello mantiña diversas accións xudiciais de cara á resolución do contrato suscrito no seu día coa empresa que xestiona o aparcamento soterrado situado na Praza do Centenario e que acabou en concurso de acredores. Tras anos de litixio, o Executivo xa comunicou aos acredores concursais a decisión de proceder á ocupación do parking a partir do vindeiro 1 de xaneiro. Neste tempo, o Concello deberá facer fronte tamén ao pago da liquidación económica da rescisión do contrato. Ahora queda a ocupación do que son o propio parking e a valoración de os cartos que en estes momentos o Concello tería que abonar a administración concursal, é dicir, a bolsa que os acreedores terían para poder cobrar pois o que son esas deudas, non? Por eso decidimos que o que é a ocupación de o parking vaya a ter fecha 1 de xaneiro e, mentras tanto, pois xa se puxeron en contacto con nós, tanto a administración concursal como a entidade bancaria que fixo o préstamo, en este caso a hipoteca de o que é o parking, pois para tentar que ese prezo que ten que fixar o propio Concello pois pudera ser consensuado ou polo menos escoitada estas partes que son as que en estes momentos máis interese podan ter, non? E a partir de aí, unha vez que o Concello asuma o control total do estacionamento, deberá decidir tamén cal será o seu futuro modelo de xestión. O parking hasta 1 de xaneiro vai a seguir funcionando e posteriormente o que queremos é pois empezar a incrementar todas aquelas, digamos, condicións que tiña o contrato e que non eran respetadas, como fines de semana, 24 horas, e a partir de aí, pois, lóxicamente, xa cos grupos municipales teremos que ver o que é o modelo de xestión, non? Eu abogo, como sempre, creo que fan todas as cidades por unha xestión público-privada. En este caso, pois aí hai que facer unha inversión importante que o Concello pois tería que facela se ao final cree que debe xestionalo directamente. Por iso eu creo que, como en calquera outro lugar, esa xestión ten que ser público-privada, fijando as condicións, lógicamente, ao Concello, non?